Non é o que faltou, é o que falta. É o que falta. Estamos pois é, tamén nun período de construción, mesa é a realidade. É, chegaron pois os novos jogadores que tamén aportan outra dinámica diferente. Apenas é, temos tempo para treinar, treinamos jogando é, e hoxe o jogo, pois evidentemente, é de, é de nivel. Non? Que falta? É, o que falta é eh, pois cando chegamos ao campo contrario eh, ter moitas ocasións eh, máis, pa, máis pausa eh, que esa pausa pois se eh, permita ataques máis longos porque cada vez que os ataques non son máis longos en campo contrario e eh, non percibitamos as jogadas como mínimo é ocasión de gol é ocasión de gol, é o que falta entón o problema é que eh, temos que discriminar claramente os momentos onde se superamos unha presión alta, evidentemente o seguinte é ser vertical. máis aí sí que super fundamental é necesario pois eh, percibir claramente se podemos gañar costas da liña defensiva ou ir por fora e se iso non acontece o que si sí, temos que facer é ficar en campo contrario dende aí jogar, e iso pois se eh, conseguese con tempo e conseguese pois, eh, precisamente eh, sentindo que precipitándose en campo contrario xocando contra os eh, rivais o que normalmente vai acontecer é que teñas que correr para para atrás. E iso eh, acontecerá sen haber progredido ou viaxado xuntos e establecerse no, no campo contrario. Claro, contra este tipo de derribais, como non te asegures a través do ataque que todos os jogadores do Benfica están defendendo baixo, cualquera pérdida ponte a correr para, para atrás. En cuanto ás vigilancias ofensivas, mentre estamos atacando, tampouco é importante o número de jogadores, porque acostumamos a ter máis un sempre detrás, pero eh, o que sí é certo é que en espacio grande, aínda que ti pois teñas un jogador máis, hai que, hai que defender a os que hai que defender, eh, e iso pois non é, non é doado. Então, jogar con todo iso non é, non é fácil o primeiro agradecemento non o, a eso pois porque eu creo que os adetos son conscientes da, da situación eh, eu sinto pois que evidentemente non, non temos o, o tempo non do que eu gostaría para para establecer pois este este proceso, entón ese proceso pois se fundamentase precisamente dentro da, da competición e dentro da necesidade de urgencia, non que temos polos polos puntos, esa é a é a realidade. Entón aquí pois se eh, conviven eh, dúas coisas, a primeira, a necesidade de urgencia por sumar e por outro lado tamén aqueles aqueles aspectos do do xogo que tennos que permitir ser competitivas, eh, e ter realmente posibilidades de ser mellores que o rival e, e gañar os os jogos. E normalmente cando un está neste tipo de situación, pois única exclusivamente fala dende de a óptica do resultado, non? E hai que gañar e hai que gañar e hai que gañar, evidentemente. Esto é para gañar. Agora, o que sí, eh, que é importantísimo e fundamental, pois porque nós non somos o Sporting, o Porto ou, o Benfica, non? Nese aspecto é eh, que temos que facer en termos colectivos e de organización para precisamente estar máis perto de gañar de do que non. E máis, pois neste tipo de situación onde eu sinto moitísimo orgullo, por exemplo, tras o partido de hoxe. Por qué? Pois porque na cabeza dos, dos jogadores non é veña tasa e olvidamos todo o que está acontecendo, non? Senón que toda esa serie de de, de, de situacións e de resultados obtidos na, nos últimos jogos, pois pesan. E aínda así, eu o que sinto é eh, crecimento, eu o que sinto é eh, maior personalidade, eu o que sinto é eh, pois gerir de mellor maneira pois cada momento do, do jogo. E curiosamente, o que teño pois é moito claro e non estou falando de resultados, é que un resultado positivo vai disparar e multiplicar o, o rendimento da, da equipa. Espero pois é, que iso é acontezao na terça, non contra contra o Gil Vicente, pois porque o resultado en moitas ocasións fexa pois todas as sensacións que temos agora, máis como non estamos gañando, pois é, non podo dizer que que teño razón, evidentemente. Mira, sí, é fácil, é simple É o que quero é ver un bisela Sendo grande con bola E atacando como un equipo grande Por que? porque iso teño claro Que multiplica o valor dos jogadores É no momento de, de Pérdida de bola, é no momento Defensivo, que é un equipo que, que Corra e que defenda De maneira pois é, Colectiva, punto número un e, e por outro lado comprometida co, co que temos non e, algúns momentos pois o obxectivo evidentemente será recuperar a bola e outros fechar espacios e estar pois atento e concentrado para minimizar situacións dun contra un de, de dous contra un e dizer pois ajuda non entón é iso sentirse e ser unha equipa grande con, con bola é unha equipa, pois como que somos, non pequenas en ela, e iso é sinónimo de correr, de defender todo o mundo, e de facelo co ritmo, coa intensidade que, que require este, este reto. É, é simples, é iso, pois ten que é, acontecer cana casa, e fora, evidentemente, porque por, por, porque senón as posibilidades de gañar un xogo serán eh, moi, pero que moito pequenas, é, é así. Eu quero gañar polo que fago non froito da casualidade, porque normalmente a casualidade permítete ganar un jogo de casualidade. Mais o seguinte, seguiremos falando do mesmo.